Os tempos de Mabel, cando eran? Non sei como funciona, que lle teño que dar aquí? Hola, non, xa está. A ver. Hola. Hola. Escoítase. Sí? Escoítase ben? Bueno, pois nada. Empezamos entón. Bueno, boas tardes a todos. Antes de nada, quero agradecer a Inma López Silva e a Dolores Vilavedra que pensaran en min para estar aquí hoxe. E ao Consello da Cultura Galega. E ao Consello da Cultura Galega. Somos para darme a oportunidade de volver a estar con Mabel Rivera nisto que denominaron conversa, que sempre é moito máis distendido, non? Que a formal entrevista, e que pretendo que sexa así, que sexa unha conversa con ela, e que conte anécdotas e afondemos un pouco na personalidade de Mabel, non? Entón, como amiga, xa pregúntoche como estás, que é o que normalmente nos preguntamos cando iniciamos unha conversa. Como estás? A todo isto estamos 4 aquí, non sei, non comentamos nada desto, non? Non, sí, pero dentro dun anaco, si queres, si comentamos. Vale, non, cando ti queiras. Pois moi ben, un pouco cansa, pero moi contenta e estoulle moi agradecida a, pois, bueno, basicamente a Loli e a Inma por pensar que non, dentro dun marco así institucional tan que debe ter unha incidencia e que debe ter cousas que dicir e que debe ter cousas que transportar e que debe ter capacidade transformadora, pois por pensar que dentro dese marco unha actriz, só actriz, e non o digo porque sexa eu, estou dentro, digamos, do perfil da persoa que intenta dedicarse a un oficio só desde unha perspectiva que o último, elo, o máis, o que ten menos capacidade de decisión dentro de toda unha cadea de mandos a hora de garantizarse a súa supervivencia e o seu traballo. E entonces eu, nese sentido, creo que dou o perfil. O perfil. E agradezolles moito que lle dean voz a actriz, só actriz, non actriz productora, non actriz directora, e que non ten nada que ver con nada nin con ninguén, senón que unha xornada de artes escénicas se pense desde o último mono ou mona. Pero ti crees que esa última mona, ti? Absolutamente. Que va, muller. Sí, ti es grandísimo. Non, pero, a ver, quero dicir que nós temos moi pouco valor, moi pouca capacidade de decidir, o noso traballo non depende de nós. Depende do que proxectamos, depende de como se nos vexa, de como se nos interprete e depende da confianza que se deposite en nós. Que é moito decir. Sí, sorpréndete... Moito ou moi pouco, porque eu deso... Bueno, é igual. Non, di. Fala. Que creo que estamos totalmente colgadas. Digo colgadas porque prefiro falar de nós outras. Somos excesivamente dependentes do peso dunha industria. Hoxe pola mañá falaba Mónica, falaba Marta, que me pareceron discursos, ademais, que teñen unha gran coherencia, que teñen, creo que, moito que ver con realidades. Dentro da precariedade, dentro de tal, as máis precarias somos nós. E, ollo, sobre todo, as que rebasamos xa a cousa de mi-60, xa sabes do que che falo. Ia falar precisamente disso, non? A última vez que nos vimos, ti xa tiñas o carné de Renfe, porque eras mi-60. A tarxeta dourada. A tarxeta. Que ilusión me fixe. Claro. E agora, como mi-61... Sí, mi-62. Ou mi-62.
Sí, bueno, camiño a instituto. Bueno, De momento Sistiuán, deixa estar aí. Se miras cara atrás, porque antes falaban dos tempos de Mabel, que me encantou, os tempos de Mabel, e agora non son os teus tempos. Que vejestorio, non? Claro. O sea, como las décadas, por favor, claro, que son moitas. A ver, como era antes? Contame. Se miras cara atrás, que botas algo de menos? Crees que terías feito as cousas de outra maneira? Iso sempre, por lo tanto, eu creo que case mellor facer borrón e conta nova e nin pensalo. Sí, sí. Ese cadro que máis boto de menos é a inconsciencia. Pero non, porque agora pensas moito Antes todo. non era consciente do difícil que isto, intentar sobrevivir nisto, e digo isto porque non sei como chamarlle a isto, xa o dixen antes, esta cousa. Esta cousa. Cada vez, eu que sei, pensei que o mellor que iría gañando, que se podería gañar en recursos, en non sei que. Tamén é verdade que se van creando aí, non vou dicir que vou facer a víctima total. Pero cada vez son máis consciente da fragilidade dos nosos recursos. Sí. Sí. E se miras cara ao futuro, que non vexo nada. Non ves nada? Nada. No. A Tim Robbins. O máis... A Tim Robbins? Conta iso. Como é? No, a Tim Robbins, encontreime con el un día nun ascensor. E, claro, tiven que sair eu para deixar porque non collía. Que susto. Pero, bueno, foi Tim Robbins, foi Tarantino, foi Pacino, que é moi forte, non? É super E mitómana. Tom Cruise tamén, pero ese non me interesa tanto. Claro. Pero Tim Robbins, sí. Bueno, destas cousas que de repente te coincides da maneira máis tonta en lugares con esta xente, pero lo único que che vale para decir son de carne e oso. Non te interesa nada o mundo Hollywood nese aspecto? Non. Non, e sobre todo desde a raíz de experiencias concretas, como a deste momento. De feito, agora mesmo, hoxe aquí, estou pendente dunha entrevista para conseguir o visado de traballo, que é dicir, é un dos trámites previos, entre outras, é dicir, estiven a piques, e alégrome de que os meus compañeiros actores tivesen a mesma reacción que a min. Isto de que che pregunten pola túa vida pasada, por vidas de outras persoas, motivos de tu divorcio, cousas deste estilo, pareceme realmente un atropello. Creo que ninguén ten dereito a inmiscuirse desta maneira nas vidas de ninguén. Pois isto é necesario para ir traballar a aquel país. Pois sinto moito, pero se quedan sin... Moito mellor. É que me parece moi demencial, non? Quero dicir, o sea, que xa é un nivel como de paranoia, incluso que che pregunten ¿fabrica usted explosivos? Se os fabrico... Pero literalmente, ¿pertenece a alguna secta? ¿Se droga? ¿Se considera drogadicto? Bueno, por favor, pareceme moi... O que pasa é que son cousas que creo que non podemos resolver. Sabes cal é a nosa solución para isto? Quedar sen a posibilidade do traballo. Entón, nese sentido, é dicir, vivir dentro dunha sociedade que, máis que curiosamente, se considera como a democracia máis avanzada do mundo. En fin, e que para poder acceder a unha posibilidade que eles mesmos non che crean, que ven creada de outro lugar, neste caso de aquí de España e mesmo de Galicia, e que teñas que someterte a todo un interrogatorio destas características para poder ir ali a rodar unha cousa que nin siquiera ten nada que ver con eles, eu que flipo. Freak out, o sea, me parece de claro, non te interesa. En esas, decías aquí, bueno, antes fixeron unha cartografía, non? Repasaron un pouco a túa vida, Yolanda, eu non estiven, pero creo que... Eu creo que me chamaron mapa e se quedaron tan... No, de la cartografía. Claro. No, cartografía. Sí, queda máis fino, me do mapa. Bueno, repasaron a túa vida, a bagaxe profesional, non? Un recoñecidísimo
merecedísimo recoñecemento. Digo, que en algunha ocasión dixeches ou sentiches ti que non servías para isto, que decir que puido a presión en algún momento, que non estabas no camiño correcto por pois, non sei, ou non tiñas unha meta clara, pasouche? Eu creo que é un pouco o que dicía antes, a ver, non é que eu non teño unha meta clara, eu teño unha meta clarísima, eu o único que quero é traballar e vivir do meu traballo. Punto. Eu non sei se os que non teñen unha meta clara son os que non me consideran a hora de traballar ou que realmente, pois un pouco tamén o que falábamos pola mañá, e o que dicía agora mesmo eu tamén, que somos unha parte moi frágil de todo este entramado. Non sei como dicirche, ti imagínate que de repente hai algún director ou algunha produción especial, incluso algún actor que promove películas que están dentro desa categoría xa como de ser capaces de investir os seus ingresos para promocionar, o sea, para promover eles mesmos un proxecto. Pois que te chaman ao mellor para considerarte para un determinado traballo. Pois porque buscanse xente dun determinado perfil, a min o do perfil parece que teñas unhas características que lles poida cubrir esa historia. E de repente ti, bueno, pois accedes a probarte, porque temos que estar sempre dispostas a someternos ao escrutinio dos demais para poder conseguir un traballo. E ti falo, e dinche que, moi ben, mire, e me podría usted pasar el teléfono de Carmen Maura? E cando isto che pasa unha vez e outra, digo Carmen Maura para subirle listón a Carmen Maura, non? Pero, a ver, que non ten nada que ver nin con ela, nin con tal. E cando isto, pois, insisto, cando che pasa unha vez, outra tal, claro que estás moitas veces a piques de tirar a toalla, que non sei en que consiste. Eu, non sei, como que me agarro así ás toallas que atopo pola casa, non vai a ser o demo, que as tire. Pero que realmente eu non sei se son eu a que teño o tiro errado, non sei que é o que pasa. Se cadra non é nada que teña que ver exactamente comigo, senón é algo diferente que buscan, sabes? Pero que isto nos pasa a todas, tantísimas veces. Por iso digo que nós non estamos á hora de evaluar ou de comentar cales son as vicisitudes do noso traballo dentro das artes escénicas, do audiovisual, do cinema, do que sexa. Non estamos nos na mesma posición que alguén que pode ter esa capacidade de decidir. E capacidade de decidir é dicir, ti non, ti. Sabes? E eu aí, pois, non sei cal é o mecanismo o mecanismo é intentar reorganizarte mentalmente para que, cando isto che sucede ao mellor 4, 5, 6 veces seguidas, pois, non irte literalmente ao carallo, perdón, e seguir esperando e seguirlo intentando a próxima vez. Claro, pero a última vez que alguén che volva a dicir, bueno, no, Carmen Maura no, pero eu que sei, calquera outra, incluso pois outra compañeira máis próxima, é igual. Non sei en que consiste. Non sei se o fallo meu ou simplemente pois se trata de que o mercado é así e, insisto, o mercado desfavorécenos moito. A las maiores. Non, é unha muller, bueno, a última vez que falamos tamén estabas a piques de, non, estrear as Lobos de Arga, non? Sí. E estabas a piques, creo que, de empezar unha comedia na tele, en Telecinco, creo, non sei, a través de Lobos de Arga, dicías que tiveras que pelexar como unha loba para conseguir ese papel, non? Entón, como é esa tensión contigo mesma, non? Porque és unha persoa hiperexixente, de ter que estar continuamente presentándote a castings, loitando, pelexando para conseguir o papel, non? Ti aí como levas ese proceso? Pois é un pouco o que che comentaba agora, e que sabes que pasa? Que moitas veces nin sequera sabes ben que é o que buscan.
Eu creo que nin eles mesmos o saben. E cando digo eles, refírome nin sequera á persoa que debería ter toda a responsabilidade do resultado artístico que está buscando, que é o director ou directora. Neste caso eran nin un, nin dous, tres directores diferentes, que se supón que tamén entre eles terán que negociar os termos de os acordos que van tomando. Pero que resulta que non. Aquí quen deciden, e sobre todo cando falamos de televisión, é moito peor todavía cando se trata de falar de Telecinco, que para min é a antítese do que debe ser un traballo creativo, porque é que xo están anulando a cada momento. Eles mesmos están anulando o proceso que están tratando de impulsar, o que din que están tratando de impulsar. E, por exemplo, no caso desta serie, que foi unha serie que efectivamente gravouse o ano pasado, unha serie que se titulaba Familia, en a que constantemente, pero xa non simplemente no proceso de selección, no proceso de casting, os propios directores ou directora de casting neste caso, unha directora de casting das máis veteranas, que está traballando a nivel de audiovisual, sobre todo para a televisión, en España, unha persoa que é respetada, que ten un criterio e que sabe con que materiais se está movendo, é unha muller que ve todo absolutamente, que non todo o mundo o fai, pois nin a eles mesmos lles permiten facer o seu traballo, porque constantemente lles van estar cuestionando as súas decisións. E aí, desde logo, o último mono anterior a min mesma son os propios directores. É dicir, hai unha falta de liberdade de escolla que me parece anti-creativa. Sabes? Porque se unha persoa que quere a determinada outra persoa para facer un traballo porque considera que esa persoa é a idónea, ou polo menos dentro dunha gama de 4 ou 5 pode ter a posibilidade de escoller e nin sequera iso se lle permite, pois a min parece moi forte. E isto agora mesmo nas televisións, sobre todo, insisto, en algunhas televisións está pasando. E no caso, por exemplo, de Familia, nunca lles chegou a gustar, refírome a Canle, o que é Telecinco, nunca chegaron a estar de acordo nin cos guións aos que eles mesmos lles tiveran que dar previamente o ok. Cando non permitían nin que se cambiase ninguna coma do sitio, nin cambiar un termo, en vez de dicir 3, dicir 2 máis 1, se de repente o corpo che pide facelo desta maneira, non? É dicir, cuestionando absolutamente todo e sendo absolutamente ríxidos en todos os termos da produción, pois nin con iso estaban contentos. Houbo que repetir, refacer, remodelar e recompoñer, o sea, facendo unhas compoñentas prácticamente imposibles, pois os 3 primeiros capítulos. Cambiaron o día de emisión no momento en que empezaron a emitir. É dicir, é como que che dá a sensación de que moitas veces é como que se quixese encargar o seu produto. Claro, pero que dá a sensación de eso, de que son trabas, non? Continuamente, que ti estás construindo e reconstruindo e loitando para chegar aí cando realmente despois Pero non é dicir, isto empeza desde o proceso de casting e despois trasládase a todo o proceso do que é a produción. E finalmente foi un Pero ti que és unha persoa, claro, unha persoa tan dinámica, tan activa, non? E por iso decía, esa dualidade túa que comentábamos tamén antes con Yolanda, non? Por iso antes falábamos dos xemelgos, porque somos as dúas, entón somos 4 hoxe aquí, non? E que tes esa parte tan hiperactiva, dinámica e que sempre dis tamén moi dramática, de moi Margarita Gautier, dicías ti, non? Sí, como despois como, ai, que me estou morrendo, non? E por iso te preguntaba un pouco nese proceso de construcción, de dicir, eu teño que estar como unha principiante loitando aquí e traballando duramente e ninguén me regala nada, non? Non, absolutamente, pero creo que iso é unha premisa da que, perdón, se queremos ser razoables e saber que terreo estamos pisando, creo que iso telo que saber en todo momento. Aquí ninguén é ninguén. E todos, e sobre todo todas, eu insisto moito nisto, pero que é unha realidade absolutamente palmaria, non? Que
é que nunca tes un lugar feito. E a min, ata certo punto, ademais, teño que dicir, salvo xa cando chegamos, digamos, a extremos un tanto enfermizos, como este caso que comentaba agora. Eu creo que iso, de alguma maneira, non deixa de ser bo ata certo punto, polo menos ten o seu lado bo, porque non te permite baixar a garda, nunca. Non o debemos facer, en ningún momento. Nin sequera cando nos parece que temos un traballo xa adquirido ou garantido. Dentro dese proceso de traballo, ti nunca te podes permitir o luxo de dicir aquí estou e o esforzo desaparece. E insisto, eu creo que iso é algo que temos que ter moi claro. O que pasa que ás veces, e dependendo das túas circunstancias persoais nun determinado momento, é máis difícil que outros momentos entender que prácticamente como se tiveses eso, que partir de cero. O sea, que tes un pouco como que intentar equilibrar cal é a parte, digamos, bonita ou creativa, o que te permite incluso renovarte. O sea, porque o feito de que a túa historia pasada non signifique nada, pois non deixa de ser rexuvenecedor. Como se acabases de chegar. Pero é un pouco como que... Loitas contra os encasillamentos duramente, claro. Eso sí, pero que precisamente esta exixencia que se exe contigo é o que non te permite para nada nin asentarte, nin encasillarte. É dicir, non podes estar traballando nunha serie de claves porque xa son as trilladas, son as que non te valen e tens que transitar a outras cousas. Claro, cando dicías o de Malvina, non, o peso do mandil de 10 anos, non? Aí comentabas en algunha ocasión que ese papel fixo, bueno, pois que a partir de aí só te visen dunha maneira, non? E despois só te vimos como a actriz formal, a seria, a Vanessa Redgrave, non? Ese porte, o Helen Mirren, non sei quen che gusta máis. Eu calquera das dúas, mira, tanto me ten. Con tal de ser británica na miña próxima reencarnación. Non, é que lles teño unha... Para que conte. Teñolles unha admiración, envexa, un pouco de todo. Sobre todo o que... Bueno, pero es de Ferrol, que casi o mesmo. O que... De Ferrol de Concepción Arenal. Ollo. O que me parece maravilloso, o mesmo me poden valer tamén algunhas actrices máis próximas, e incluso xente a que podes tocar e relacionarte con, como poden ser, pois, sinto moito, se as comparacións son odiosas, me dá igual, como determinadas actrices catalanas. Que pasa? Cal é o que hai de común en unha tradición? Polo tanto, algo que vai destilando. O que reclamabas antes, non? Efectivamente, algo que vai, por un lado, subindo o nivel de exixencia, pero hai tamén por detrás un país e un sistema cultural que che está aportando cousas. É como unha nai que che dá de comer. É como unha imaxe que ás veces me ven á cabeza. Eu no artístico non tiven nai. Me explico? Sí. De aí a reclamación constante de sí. Eu creo que neste... Pois sí, de alguna maneira. E quen foi o teu mestre, perdón? Ou mestra? Alguén de quen aprenderas? Que eso non sei eu. Pois non sei se lle pode atribuir esa función a isto que se chama autodidactismo. O autodidacta é o que é o mestre de si mesmo. Fíxate ti de que estamos falando. Eu mestra de mí, eu mestra de algo. Cando careces de... Eu sigo pensando que carezo de ferramentas básicas. Iso é o que lles envexo eu a las Vanessas e a las Helen.
É verdade, e algunha vez que tiven pois ocasión de falar con xente que creo que procede dun sistema racional, que é un pouco empezar por la M con la A, ma, e a continuación ir engadindo cousas, sabes, como ir seguindo uns pasos que son racionais, que teñen que ver con, é dicir, un non empeza medindo 1,74 m. Empezas por unha tallita, vas non sei que, vas non sei cuándo, non sei que, non sei cuánto, vas gastando máis de pé, hai que che comprar outros elementos de... E todo iso se che vai aportando. E eu sempre teño a sensación de que empecé nisto xa medrada, é dicir, coa exixencia de dar non sei que cousas. Por eso antes che dicía que o que boto de menos un pouco é aquela inconsciencia de pensar que podía facer iso. Sen irme de cabeza contra a parede, contra a miña propia inconsciencia de que me dixe, pero mira, nena, vete para Astano outra vez e dedícate a outra cousa, entendes? Pois, veña, falamos de Astano, entón. Bueno. A ver, contame... Non se che poden dar ideas a ti. Non, claro, porque naquela época eras pioneira, eras unha muller entre moitos homes ou non? Como era aquela época? Que non sei eu, cando estabas ali traducindo. Si, éramos poucas. Erades poucas? Éramos moi poucas. E eu no meu posto de traballo era tan pouca como que era eu, nada máis. Xa me parecía a min. Con todos. Pero fíxate ti que escola máis interesante. Ves? Eso sí que eu, ostra. A cantas manifestacións fuches? A moitas. Non, é que hai, bueno... A ver, falame desa etapa combativa. Recoñeceste nesa etiqueta de muller combativa? Sí, claro. Que como non te pelees... Non que, pois, si, eu creo que se cadra ten que ver cunha determinada época, pero eu creo que aparte deso, supoño que hai algo. Porque as mesmas circunstancias que eu vivín nese momento, pois se cadra outros e outras non as asimilaron ou non as manifestaron, non as incorporaron da mesma maneira. O mellor é que eu que sei que xa viña así un pouco retorcida da casa, non sei como dicilo. Pero tampouco é que se me inculcasen determinadas cousas. Era época aínda, non no momento de Astano, pero, bueno, Franco aínda estaba recente, e non, é dicir, en ningún momento a xente da miña xeración nunca se nos animou a manifestar as nosas ideas, todo o contrario. Entón, realmente, Astano, nesa época, eu creo que era un pouco un fervedoiro de algo que nese momento estaba empezando a cambiar. Estábanse empezando a sentar as bases do que nos pensamos que era a democracia, falta ser gilipollas. Pero sí, nese momento estábamos moi convencidos e convencidas, aínda que éramos moitas menos, non, as que participábamos, desde logo, desde a instancia de traballadoras, porque éramos moi poucas, pero creo que sí que había o convencemento de que ali podía cambiar algo, de que algo podía mudar. Sí, a esa parte, eso de muller, non, de estar rodeada de homes e de como vas facendo ou vas labrando a túa identidade, non? Non sei se sufriches así en primeira liña o machismo ou non. Non, en absoluto. Teño que dicir que niso, pero vamos, nin a nivel laboral, nin en terreos máis persoais. Nunca. Curiosamente, nunca me sentín nin discriminada, nin ninguneada, senón, eu creo que todo o contrario, mira ti que sorte, porque de alguna maneira creo que tamén nos posicionamentos de cada quen ten moito que ver o sistema de relacións, está clarísimo. O que si é curioso que, a ver, cando as cousas se poñen chungas, é cando o mellor, pero tamén ás veces o peor, sai a relucir.
eu realmente si empecé a ter problemas de rexeitamento por parte dos meus compañeiros, homes todos, na empresa, cando xa a reconversión, é dicir, o despido masivo, que se nos estaba vindo encima e que, de feito, acabouse plasmando claramente, non? Entón, aí é cando si empecei eu a sentir que aquí as primeiras que teñen que desfilar son as tías, sabes? O sea, las moi non sei que. E aí sí que houve momentos así como dunha certa, como que o que fora sempre unha relación máis ou menos cordial, puidose ter degradado. Non houbo tempo xa, é dicir, non chegou o momento de que aquelo realmente, non sei, de que nos tirásemos aos pescozos uns das outras, pero sí que había un gran nerviosismo, que curiosamente o que se está vendo agora tamén no terreo laboral, non entre homes e mulleres, senón no corpo a corpo. E nese compromiso que dicías de actriz comprometida, como non sei, a etiqueta que un pouco funciona, no teu caso, nunca fuches unha actriz asociada, digamos, a un partido político, nin a un... E creo que isto tamén é interesante, non quixeches formar parte de ninguén, non? Creías que esta, que eres combativa políticamente como muller, pero non como cidadá, pero non como actriz, non quixeches estar ligada. Pero eu creo que non é algo que un escolla de maneira, non sei, como un proceso racional. Eu creo que é algo máis visceral. Eu é que non me vexo militando, porque é que me botan os 2 días, entendes? Porque hai unha especie como de indisciplina, non me vexo respondendo a consignas de nada. Entón, nese sentido, creo, a ver, é máis honesto, aínda que, por outro lado, a min, e non só a min, senón a outro que coxía un pouco do mesmo pé, que Dios os dellos se juntan, que eu creo que de alguna maneira, non sei por que, se che acaba asimilando a unha determinada causa. Se cadra porque o mellor os discursos ou o que é un pouco o que trascende de cara á galería coincide con determinados postulados políticos. E curiosamente, e aí sí que é curioso que se che poña unha determinada etiqueta. E fulanito e tal son dos nosos. Por iso, aí se refería. Entendes? Pero vamos, sen ningún afán tampouco nin de asimilarte, nin de non sei que, senón de dar por feito que ti estás, porque de alguna maneira si que, aínda que libre de etiquetas de todo tipo, incluso eu do da actriz, a actriz non é unha etiqueta, é unha escolla. Comprometida é algo que che colgan. Dame igual, pero eu non me responsabilizo, que responda diso quen di que eu son unha actriz comprometida. E por outro lado, que eu o que si, en todo caso, reclamo sempre o dereito a expresar libremente o meu pensamento, niso non perdín a inconsciencia, polo tanto non a boto de menos, porque ás veces hai que ser inconsciente para, creo eu, porque eu creo que isto en determinados momentos creo que me pasou factura, pero é unha factura que nunca poderei demostrar, polo tanto non a penso pagar. E por outro lado tamén é unha obriga. Como membro dun corpus cultural. Non podes ser un bluff. Pero vamos, por coherencia interna mínima, por unha ética mínima do que é o noso traballo tamén. E isto ten que ver cunha cousa que me parece moi interesante do que decía antes Marta, no seu relatorio, aquelo de esa imaxe das actrices, é dicir, ti vas ver las 13 rosas, de que estamos falando? Las 13 rosas, e de repente 13 esfinxes mal organizadas
de cara a elas mesmas e en relación con ese traballo en concreto. Entón, a que estamos xogando? E facemos Rei Lear e despois facemos Calígula e despois facemos a serie O Faro. Mira de que se está falando nesta serie que está agora mesmo aí de un pouco como reivindicando a ética de persoas que defenden o seu traballo honrado, o dereito a que non veñan uns depredadores e a pelexear tal. E quen me está contando a min esta historia? É dicir, para que os nosos, o sea, quen nos están contando esta historia foi unha xente que intentou cargarse, pero radicalmente, o noso terreo precario xa de por sí laboral. E de repente se me descuelgan con este rollo patatero. Seguimos igual. Xa de entrada, non me creo nada do que me están contando. Entón, que non simplemente somos un personaxe que pulula, ¿sabes? Entonces la vida es como un pobre imbécil que no sabe y que anda y que dice un discurso que no tiene sentido. Esto es de Shakespeare en algún momento. Entón, se queres que de alguna maneira o que ti fagas no artístico e no profesional teña un certo sentido, intenta darlle unha coherencia. E, sobre todo, cando realmente o mellor tes cousas que dicir, o mellor hai xente que non ten cousas que dicir, pareceme perfecto. Pero eu sí quero dicilas, porque además é que me gusta dar la turrada. A Amenábar reseteou así a túa vida, non? Levabas un tempo na parte de Balbina, chama a túa porta. Con que director traballaches mellor? Con el? Con quen máis? O sea, que te sentiches máis cómoda? Pois, a ver, no caso concreto xa non por min. Alejandro Amenábar é un tipo curioso. Dá a sensación de como se non o houbera, como que non está. Tal é a súa discreción, é a súa forma como de autoanularse. Eu non fun, eu pasaba por ali. Sabendo en todo momento o claro que ten todo e a confianza que che dá, porque este sí que non ten nada que mirar, é o contrario do que comentaba antes de Telecinco. Unha vez que el di, quero traballar contigo, vai estar traballando contigo todo o tempo. É un director que te acompaña sempre, absolutamente, ademais, que te fai pensar como que este quen está inventando que te vaya ao mellor ao sitio contrario, pero sempre ten que ser algo que pasa por ti. E se eso que pasa por ti a él lle trascende e o convence, vai xo comprar e non vai ter ningún empacho a hora de dicirche pois mira, que eu lo veo de outra maneira, pero... Nesa rodaxe coincidiches con Javier Bardem, con Lola Dueñas, con Belén Rueda, con xente nese momento que tamén máis mediática, que agora tamén ten unha carreira grande. Nese aspecto, sempre sodes tan ben levados, hai sempre tan bo rollo, ou algunha vez quixeches pisarlle así o papel a alguén? Non. Te trataron mal algunha vez? Sí. Algún compañeiro actor. Sí, hai un pouco de todo, pero a verdade é que non é o que máis sucede frecuentemente, afortunadamente. Creo que a xente do cine, sobre todo do cine, é que a televisión é un mundo moi salvaxe, no que moitas veces, ademais, nin sequera dispós de tempo para considerar ao que tes ao lado. Ti de repente estás ali dicindo unha cousa, de repente, hola, buenas tardes, estamos trabajando juntos. O sea, é unha cousa de auténtica histeria, non? Pero no cine, e a min, tal como están agora as cousas que están sucedendo, a mala imaxe
que por parte de determinados responsables, bueno, Montoro, xa sabemos todos de quen estamos falando, pero non só Montoro, é dicir, todo un entramado, é dicir, toda unha casta que está en contra dunha determinada manifestación cultural que creo que ademais que ten un significado que nos abre portas fora, polo que a xente ben considerada fora, é un dos buques insignia da cultura, falo a nivel de todo o Estado, non? Me parece tan indecente que non se teña consideración dunha profesión, duns oficios e duns profesionais que son absolutamente impecables e de nivel a hora de facer o seu traballo. O normal é que o que rixa sexa a boa relación, o normal é que se traballe para o compañeiro, o normal é que a xente dos oficios os coñeza a fondo e os exerza de maneira maxistral, e o normal é que os directores saiban perfectamente que é o que queren e o que debería ser normal, se cadra xa non tanto mellor, porque é moi difícil armar unha película, é moi difícil conseguir experiencia como bo director ou directora, pero o normal sería que os directores te saiban levar a onde queren, porque eles son os que coñecen previamente o traballo e que estean incluso, que o teñan tan claro como que se sean capaces de permitir que polo camino te desvíes un pouco na medida en que lle sigas encaixando, que che sigan permitindo liberdade. E o ambiente nas rodaxes é esta, en xeral. É dicir, tampouco che vou negar que en determinados momentos poida haber malos rollos. Hai moitos tempos de espera, hai moitísimo cansancio, hai que o tempo se che vai, hai que de repente entran as presas, e iso se transmite a todos, e transmítesenos a nós como última parte de, e ademais que ainda por cima vamos sernos, vai ser a nós a quen se nos note esa tensión. Entonces, o propio, pero bueno, en xeral, o habitual, eu diría que vamos prácticamente o 100% das veces, é que se traballe no cine e, sobre todo, con moitísima profesionalidade e coñecendo moi ben cada quen o que é o seu oficio e dándolle importancia, o sea, pelexando como bestas porque o teu oficio se vexa, porque o cine está para eso, para que se vexa. Bueno, pois aquí imos rematar, pero cos perfis. A túa altura, 1,74. Sí. O do 1,74 dicía o porque así... A ver, o teu perfil, ese perfil feminino. A ver, perdón. Como falamos tanto antes de ese perfil que marcouche nun sentido, quero dicir, a túa presenza, o teu mandilón. Contame un pouco esa visión de ti mesma, xa para rematar. Pero a que te refires? Sí, a esa época? Sí, as súas cousas. Por unha banda, a percepción que se ten de ti, a túa imaxe, non? De muller rotunda para determinados papéis, e eso enfocou dunha maneira e marcou a túa carreira. Despois, como levaches facer en moitas ocasións dese tipo de mulleres de mandilón. Que son as que... E que tipo de mulleres de mandilón foi unha muller de mandilón? No, Manuela tamén, non? Pero que durou... Pero Balbina, que era... Manuela... Sí, pero é distinto. Non quere. É distinto. No, é que creo que hai diferencias. Sí. Vamos a ver, a insistencia crea clixés. E no caso de pratos combinados, que eu, por outro lado, a máis teño que dicir, non sei, bueno, pola mañá estaba aí Ernesto e dábanos moitísimo a risa cando se falaba así de algunhas cosas, e dicía, ostra, Ernesto, jajaja, nos partíamos, non? E dicía, que jóvenes, e yo sigo estando, E entonces tiñamos así un pouco, pero que moitas veces o que ti fagas non ten absolutamente nada que ver co que lanzas e coa percepción de, e o encasillamento está na mirada do outro. E entón chega un momento en que realmente ao mellor acabas querellándote contra a parte máis débil, neste caso tamén que era a pobre de Balbina, que era a que levaba todas as bofetadas. Quero dicir que como personaxe a min resultame moi querido
e creo que era unha tía a que conseguimos, de alguna maneira, facela entrañable, era un pouco como de xoguete, pero bueno, que conseguiu facerse un oco dun mínimo de credibilidade dentro de toda aquela especie de cousa tola, non? O molesto deste personaxe é únicamente a insistencia que non ten nada que ver nin con Balbina, nin con pratos combinados, nin non sei que. Ten que ver cunha queima atroz, absolutamente antiprofesional por parte da Televisión de Galicia. O queimar un produto hasta extremos, pero vamos, infumables, que eu non sei como o público non protesta, porque é que eu non sei se a xente o sabe. Eu intentei nun determinado momento non querellarme, pero saber que armas eu tiña na miña man para intentar que non se repetise tantas veces, porque houve capítulos de pratos combinados que se chegaron a reemitir ata 23 veces. Multiplica por non sei canto tal, é dicir, que é un bombardeo tan atroz que chegado o momento impide, sobre todo tamén por parte dun público, aí inclúo a determinados profesionais do audiovisual, o sea, impiden que esa xente máis ou menos obtusa vislumbre outras posibilidades diferentes en actores, porque dentro do que é o xogo da profesión temos que saber, son personaxes, non son así. É dicir, hai outras posibilidades de xogalos, se nos atrevemos. E a mí, no meu caso, en todos eses anos, en anos posteriores, non houbo ninguén que tivese de min, a percepción de que eu podía ser unha señora sin mandil. Pero é a única queixa, en todo caso, que teño. Pois así rematamos, entón. Bueno, pois un placer estar outra vez contigo. Igualmente, Sandra, gracias. Nos vamos de aquí.
reflexión e debate e entón eu intentarei enfiar parte do que se falou ao longo do día. Vale, mirade, isto... Unha hora, sí. Que hora é agora? Más o menos 20. Ata Que vos parece 6:30. empezas ti? Vale. Segues ti, Lara? Sí. Despois ti, Eduardo. Vale. Empezanxos, despois bailar e despois ti. Vale. Isto non estira. É de alguna chuletiña que te podes sacar isto. Isto estará... Hola, vale, así es. Escoítase así, sí? Bueno. Pois, pero é que non ten correa isto, ten un pouco... Ben, así escoítase, non? Suficientemente ben, vale. Bueno, pois nada, boas tardes, vamos seguir con esta xornada e o debate que agora toca leva por título Houbo algunha vez un mundo novo, un título que supoño fai referencia ou enlaza na vontade das organizadoras deste acto cunha das primeiras producións realizadas, xa non estou moi seguro se por Tagallo ou polo Círculo efectivamente, Círculo. Eu creo que a Mabel Rivera, non estaba completamente seguro, e antes, tomando un café con Gonzalo, con Oti, toda a xente de Ferrolterra, pois eles creían que a obra que eu vira hai moitos anos xa de Tagallo, que xa non estaba Mabel Rivera, dixérame, que era aquela de un día voume cabré e logo non sei que, non me acordo, xa me ben. Xa non estabas. Ajá. Sí, bueno, de todas formas, claro, Mabel Rivera sempre que se falaba do grupo Tagallo ou de todas aquelas iniciativas saídas da parroquia de Perlío, en Fene, daquele círculo, pois sempre saía, claro, inevitablemente o nome de Mabel Rivera. Antes, cando nos veíamos aquí, cando nos atopamos aquí, Mabel díxome, non te veía desde o século pasado. E é certo, temos unha relación multisecular. Xa Mabel Rivera e máis eu, porque efectivamente eu coñecina nos anos 80, cando empezaba con Eduardo Alonso como un dos seus pilares, todo o proceso de creación de estruturas profesionais, duradeiras, para o teatro galego, pois ali estaba tamén Mabel Rivera. Mabel Rivera que chegou a convertirse nunha especie de, non vou dicir icona, que non me gusta, ainda que este aquí Sandra Cafajinas, vou dicir icono, do teatro galego, bueno, pois icona, vale, se me lo pide Mabel. Bueno, pois unha icona do teatro galego e sobre todo das actrices galegas. Eu recordo, despois teremos un recordo máis vivo aínda disto, recordo facendo aquela obra que a mí me parecera preciosa, Inventarios, co grupo Malbarate, un Malbarate do que formaban parte tamén outras dúas grandes actrices, Rosa Álvarez e a xa desaparecida, gusta meter un recordo para ela, Marisa Soto. Mabel decía antes, fixo varias alusións á inconsciencia, realmente foi unha bendición que houvese
aquela inconsciencia que agora seguramente xa está un tanto peneirada polo propio paso do tempo, pero aquela inconsciencia da que participou ela e da que participaron moitos outros, entre eles pois moitos ou varios dos aquí presentes, tamén nesta mesa, pois foi o auténtico alicerce de todo o que pudo xurdir logo, de todo o que pouco a pouco e aínda a veces, sobre todo en temporadas como esta, mal e arrastras, pois imos conservando, incluso, pois, aínda que sexa en espera de mellores tempos. Pero quero decir que sen esa xeración a que pertence Mabel Rivera, ou esa promoción, mellor dito, na que tamén está Eduardo Alonso, na que tamén está Anxo Escuña, na que están Rosa Álvarez e Ernesto Chao, aquí citado tamén, ou tamén a que mencionei antes, Marisa Soto, a inconsciencia de todas estas persoas, pois sería absolutamente imposible que hoxe nos estivésemos vendo aquí. E sería tamén absolutamente imposible que unha orfa artísticamente, unha muller artísticamente orfa, como se declarou así mesma hai un momento Mabel Rivera, pois houbera podido enchernos de orgullo, como nos encheu a moitos, non tanto polo feito de que lle deran o Goya, ou non tanto porque a víramos na ceremonia do Goya recollendo aquel premio, senón orgullo realmente produciuse cando saímos do cine, cando saímos dos cines, moito antes da ceremonia do Goya, tras ver a interpretación de Mabel en Mar Adentro, e pudimos, sentirnos satisfeitos, sentirnos orgullosos de que efectivamente todo aquel autodidactismo, toda aquela inconsciencia, pois fose, de alguna maneira se simbolizase naquel espléndido traballo de Mabel. Ben, sen máis, eu paso a presentarvos, non me vou estender moito, non necesitan maior presentación, eu creo que todos aquí, os aquí presentes, coñecedes a Anxos Cuña, da que vou dicir simplemente que é a directora do Grupo Sarabela, a Eduardo Alonso, director de Teatro do Noroeste, que dirixiu en moitas montaxes a Mabel Rivera, e Lara Rozados, que é xornalista, pero tamén é actriz, ela forma parte do grupo Histeria Teatro, e anda por aí representando Hámster de Santiago Cortegós. E xa a continuación, pois, pola orden que eu acabo de impoñer aí un momento aquí, a primeira que ten a palabra é Ánxeles Cuña. Gracias. Moitas grazas, Damián, grazas por convidarme a esta homenaxe que eu creo que é un acto de xustiza. As homenaxes tamén son necesarias ás veces, pero non... Eu creo que é importante, despois da cartografía desta mañá, das cartografías dos mapas, Mabel, desa excelente bibliografía que fixo Yolanda Ogando. O título, para min, é suxerente, e eu creo que son testemunha privilexiada, porque das 10, 12 obras que nomeou Yolanda, eu vin 11, é dicir, todas menos unha, non? Quero dicir que o primeiro, Madurez, Divino Tesouro, é de ser mona ilustre, desde logo, e non británica, galega. Se houvese outras vidas, eu creo que a ensinanza é a maravilla, o prazer de compartir, de coexistir no tempo. Non no tempo, eu son moi lorquiana nisto, e creo que hai que lembrar cara mañá, e creo que levamos cosido o pasado, non? E que o pasado confórmanos e que o pasado nos dá un pouso e sen memoria estamos moi mal a nivel de identidade, a nivel de quen somos, non? Eu non creo que Mabel estea no tempo, é tempo presente, porque sempre, como dicía Proust, o teatro é presente que nos lembra a un ausente, non? Temos xa ausencias, pero que conviven con nós. Entón, cando eu penso en Mabel, vou dividir, perdón, non dixen na introducción, dividir en 15 minutiños, primeiro,
distinguir entre memoria e recordo. Para min a memoria é o que fixo excelentemente, o que fixeron moitas relatoras esta mañá. Eu, se falo de recordo, falo xa máis de emoción, non? Entón, eses traballos, bueno, primeiro dicir que eu coñecín a Mabel no primeiro, non sei se o único congreso de teatro galego que se fixo en Ferrol, non dou datos exactos, hai moitísimos anos. Chamoume a atención, como eu empezaba como directora, chamoume a atención a súa xestualidade. Mabel é actriz de texto, pero movíase con moita paixón, con certo nerviosismo e, desde logo, con moito convencimento e con moita vehemencia. Eu nunca falara con ela e chamoume moito a atención. Despois puiden ver, pois sí, Agasallo de sombras, Os vellos, o enfermo, As alegres casadas. Vina sendo dirixida por Roberto. Vina como unha actriz versátil, como unha actriz con moitos rexistros. A presenza, independentemente da altura, de que mide un 70, de que sea linda ou que non se sea linda, a presenza é algo que se ten ou non se ten, e non se ensina. E Mabel ten unha presenza. Eu creo que se Mabel me dise como a min que se fose unha formiguiña de un 59, esa capacidade, ese amor polo oficio, daríalle talla igualmente, non? Afortunadamente, agora, claro, as xeracións medran. Entón, agora Mabel é unha muller de talla media, de altura media, pero a altura que Mabel ten como actriz é unha altura que non é por gabar, a mí non me gusta gabar, merecida, gañada a pulso, labrada. Facerse a sí mesma neste oficio non é un camiño de rosas, é un camiño moi espiñento, con cunha parte moi escura, cunha parte moi dura, a incerteza forma parte do noso oficio, da nosa profesión. Unha cousa é a incerteza e outra cousa a preocupación que hoxe temos, non? Que temos fundadamente porque os desmantelamentos xeralizados que estamos vivindo, desmantelamento é sinónimo de empobrecemento. Pero con xente como Mabel todos somos un pouco mellores, non te miro porque senón un pouco mellores en que sentido? Porque realmente é unha cuestión de coherencia. Eu coincidiron un par de anos na asociación de actores e compañías, aí xa se loitaba polo convenio. Eu coincidín, vin a Mabel, nas tres eran tres, con Malvarate, Marisa, Rosa e ela, facendo papéis moi diferentes, con sensibilidades moi diferentes, con empastes moi potentes. Nunca, unha actriz que nunca nos deixa indiferentes, pois fala por si mesma. E Mabel, aparte de ter rexistros de voz, como vimos no vídeo desta mañá, facendo metateatro no cinema, gustouche como enfaticei esta frase, non me atrevo a reproducilo, amosa un botón de como eses 1000 rexistros non son 1000 caras, porque ela desenmascara. Eu creo que isto é un matiz, non? Un matiz de que é o teatro para cada un de nós, se falamos dende os recordos, cousas distintas, porque cada quen lembramos o mesmo dato histórico de distinta maneira, depende de como, das circunstancias. Se a perspectiva que tomamos, se sinteticemos a experiencia, palabra fundamental. Entón, para mí Mabel fai algo que me conmove realmente, que é algo que non ten que ver só co compromiso, que si eu creo que si es comprometida, senón que ten que ver con esa relación teatro-arte-vida. E digo teatro-arte-vida porque defensa da cultura, con coherencia, con inteligencia, con forza, ás veces con razón ou sen ela, pola propia paixón. A ver, hai momentos que vivimos e que discrepamos profundamente, pero esa maneira de discrepar é nutritiva, porque o teatro é un alimento, porque, claro, que lle pode pasar, como me permito falar co título libremente, e non teño que facer tanto esforzo de enfiamento que xa fixeron antes, podo dicir que o importante de facer un teatro non banal, non vacuo,
comprometerse ca experiencia da vida. Eu creo que isto é unha das claves, non somente de construirse, senón de evoluir, de madurar, de asumir personaxes que ás veces están feridos no ventre e asumilos como desafíos, como agasallos, de cambiar de rexistro, de pasar, porque ainda por riba é no simpática a nena, como di ela, non? Referíndose, é divertida, pero ese humor é un humor intelixente e ás veces espontáneo. Isto é unha cualidade tamén maravillosa. Falo non somente como directora, que admiro o traballo de actores e actrices que teñen esa dimensión humana. É a experiencia da vida a que leva a transmitir, a compartir sensacións, sentimentos, a explorar universos. Da igual, esta mañá tamén se falaba do sistema, e eu querería falar un poquinho, pero non me quero exceder, con respecto ao pasado, recente ou lonxano, si se andou moito, e hai moito por andar. Probablemente as eivas que xa discutimos moitas veces seguen existindo. Desestructuración, precariedade, inestabilidade. A inestabilidade e a dúbida permanente sobre o oficio, sobre que debemos facer, como proxectar, é permanente, pero si a madurez, por iso dicía Divino Tesouro, si a madurez é unha perspectiva e un enfoque. E o enfoque ten que ver con iso que é o espazo teatral, que sexa nunha forma máis de teatro en proceso, que están xermolando moito actualmente no país e teñen, dende o meu punto de vista, tanto dereito a existir as formas postdramáticas e o teatro procesual como o teatro textual. O que importa, dende o meu punto de vista, é cando a mirada sobre o mundo alimenta. Porque, claro, non hai nada máis patético que un país, patético non, é unha maldición, un país que non pode alimentar os seus fillos. Pero o alimento dos 3 millóns de persoas que agora están por debaixo da franxa da pobreza, con menos de 300 euros ao mes, é un alimento imprescindible. Primeiro falemos de dar de comer aos fillos e despois falemos tamén de dar de comer o pensamento e a cultura. Porque se estamos desnutridos a nivel de pensamento, iso pasa unha factura terrorífica, iso nos esclaviza, porque botemos man da memoria que queiramos, da sensorial, da histórica, do recordo, da lembranza máis afectiva ou non, o que temos claro unha realidade con retos moi grandes. Polo tanto, eu resumiría un poquinho esta cuestión a 3 niveis. Celebremos que nos podemos encontrar, que nos encontramos nun espazo que é artístico, pero tamén é político. E é político porque convoca a xente. E é político porque, aínda que falemos poéticamente, xestualmente, da forma que queiramos, o que non podemos é falar vacuamente, en baleiro. Para iso xa está toda a tendencia clarísima por parte dos irresponsables políticos de levar todo ao mercantilismo e a cultura do entretemento, que nin sequera é cultura. Pode haber entretemento e pode haber cultura, pero unha cousa sen a outra é de outro tema do que podemos falar, non sei se me estou explicando ben, non? Non se trata de entreter só. Claro, se unha obra que teña máis ou menos temática ou que fale o corpo, cando estivemos na asociación tamén se preocupaba moito a formación, entón programemos cursos de interpretación diante da cámara, que hai moito sementado aquí, hai xente moi potente, cubramos estas eivas de alguna maneira, fagamos dramaturgia do movimento, dá igual a escrita, a interpretación, os oficios, ese encontro, esa celebración son importantes, pero sen esquecer, en definitiva, o que é a memoria ou o presente, que ao final se proxecta cara ao futuro, crítica, porque senón estamos claramente na corrente de denuncia de se non hai crítica hai barbarie.
E entón estamos nun momento moi bárbaro nese sentido de non potenciar capacidades, xente que poida desenvolver o seu oficio, que é o que sabemos facer, que se necesita como aire. É unha cuestión de respiración. Se non respiramos, afogamos. Entón, a necesidade individual e a necesidade social, o que Mamet di, o soño é o teatro e a sociedade, o que o soño aos seres individuais é un acto liberador, porque é o confronto, e porque tamén, dentro desa escuridade, hai unha pata fundamental que é a necesidade de utopía. A pregunta é, un mundo mellor foi posible? Eu iso non o vin, entón non sei. Sempre soñamos, sempre algo nos leva a creer que hai mundos mellores posibles, pero ninguén vai regalar nada. Entón, eses mundos mellores posibles pasan por unha loita permanente. En vez de Bertolt Brecht, fose Bertolita ou Bertoliña, diría a muller que loita un día é boa, que loita un ano é mellor, a que loita varios anos é moito mellor, e a que loita toda a vida. Esas son as imprescindibles, que creo que o nome que se decide para isto. Sempre se falou da irmá de Guillerme ou de William, pero agora encantaríame que Bertoliña existise e que dixese que ben que tedes neste país unha muller como Mabel, porque é unha rayoliña de sol na escuridade, porque é unha muller crible, pero crible porque de verdade, non estamos en posesión da verdade, non estamos, pero no teatro sempre a buscamos. Non sei se me quedan un par de minutiños, creo que sí. Solamente dicir un pouco que pequena reflexión sobre o sistema, creo que nos oficios loitouse moito desde distintas frontes para dignificar a profesión, para que isto fose algo tanto a nivel de convenio, en fin, hai uns anos, hai non tantos, non existía escola, non existía rede, agora para que a rede se volvese poñer a andar, houve que sair á rúa. Creo que posturas de resistencia son fundamentais, pero hai que pedir responsabilidades, porque se analizamos o sistema en catro eixos, realmente o que é o creativo, hai moita vitalidade, non sei como, pero haina. Seguramente a precariedade noutros países aínda viven peor. Dicir, miremos sur de Europa, miremos Iberoamérica e ás veces danos leccións. Pero un feito, é terrible que estean desaparecendo compañías, é terrible que estea tantos compañeros e compañeras sen traballo, e aí somente hai unha posibilidade que é seguir xuntos remando cada un na súa dorna ou en dornas comuns. Legítimo todo isto. Creo que, por exemplo, gustaríame dicir con respecto á creación, vimos de celebrar o Fito, que é un festivaliño que sabedes que hai 14 festivais en Galicia. O Fito é un dos máis novos, case un bebé, pero pudemos ver 6 compañías galegas. E eu creo que tanto as compañías de longa trayectoria, chamémoslle como queiramos, a min as etiquetas non me gustan, pero podemos dicir máis convencionais, máis contemporáneas, máis, digamos, máis performáticas, pero creo que podo dicir que hai esperanza enorme na capacidade creadora. E isto podémoslo constatar. É dicir, se hai un alicerce potente a capacidade creadora dos nosos creadores en todos os oficios. Por outra banda, a nivel de formación, en toda a escada, deronse pasos adiante, hai moito que andar, tamén se falaba de necesidade formativa sempre. Este oficio non ten teito,
hai que estar aprendendo sempre. O autodidactismo non é malo, está claro que a ensinanza máis sistematizada permite avanzar de outra maneira, son ritmos distintos, pero coexiste neste momento en Galicia moitísimos creadores emerxentes e veteranos. Iso é moi saudable. Tamén se necesita investigación, tamén se necesita que institucións como o Consello da Cultura realmente potencien, agradécese, que den instrumentos, por favor, instrumentos, porque podemos dicir, non é nada útil falar de ferramentas de produción a nivel de industria, porque o teatro mestura de arte técnica e artesanía. Moitos nos resistimos a consideralo industria, pero que si está claro é que existen institucións con responsabilidade. Mónica dixo contundente nidamente, con toda claridade. Simplemente teñen que cumprir misión, obxectivos, pero os que están aí, e se non fora, se non dan conta, hai que dar conta, que tanta transparencia é feito, se non palabras. Dar conta da xestión que se avalía, que teñen a obriga, cando se crea se sustitúe o IGAEM pola xencia de industrias culturais, unha das cuestións clave que se xan paradóxicamente, irónicamente, máis transparencia, máis eficacia, máis eficiencia, palabrotas ou palabras polas que pedir contas. Aí o teatro é quente, claro. Aí eu xa esquezo totalmente fatigas e demais e digo, pidamos contas e responsabilidades, tamén unha das palabras que máis se nomeou, non? Entón, contas e responsabilidades. Estou me pasando o tempo, non? Calo, despois se hai debate, seguimos, porque non quero usurpar o tempo dos compañeiros. É que é moi estimulante isto de agora... Gracias, non, comprendo-te ben, Ángeles, pero o que pasa que eu pensei que tiñamos 10 minutos máis e resulta que temos 10 minutos menos dos que eu pensaba. Así que xa inmediatamente ten a palabra Lara Rozados. Vale, moitas gracias, men. Bueno, en primeiro lugar, vai o meu agradecemento para a Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega, organizadora desta xornada. Moitas gracias a Loli Vilavedra e a Ima López Silva polo convite a participar e gracias aos ponentes tamén que estiveron ao longo de todo o día achegándonos novas perspectivas e tamén aos compañeros de mesa. Bueno, o título desta mesa redonda resultoume desconcertante ao comezo, non? A pregunta de se houbo algunha vez un mundo novo en relación ás artes escénicas en Mabel Rivera non se me ocorrían respostas a bote pronto. E se me ocorre que o que me queda é formularme ou formularnos máis preguntas. No ano en que se homenaxeou polo Día das Letras a Roberto Vidal Bolaño, unha figura clave da dignificación profesional do noso teatro, asistimos, con todo, a un progresivo empobrecemento do teatro galego. Para alén de recortarse subvencións á produción, as redes de distribución ficaron paradas até o mes de abril, e a Axencia Galega das Industrias Culturais, a GADIC, estivo sen director durante certo tempo. Foi necesario, en moitas ocasións, porse un nariz vermello de payaso para rebelarse contra a miseria institucional. O teatro non ficou calado. E así e todo, o teatro seguiu agromando vizoso, fose a través de proxectos de crowdfunding, fose a través das canles convencionais. A homenaxeada de hoxe, a actriz Mabel Rivera, recentemente nunha entrevista co medio Praza Pública, declaraba non ter traballado desde decembro. Cando iso acontece cunha actriz do seu prestixio e experiencia, a situación é preocupante. Asistimos ao desmantelamento das nosas artes escénicas, pero con todo seguen vivas. A pregunta, houbo algunha vez un mundo novo? A resposta que me parece máis clara é sempre. Sempre houbo novos mundos que o teatro tivo que reinventar a cada pouco. Cando ten todo o contra, volve a emerxer con contundencia. A forza das herdeiras de Mabel Rivera é imparable. Licenciada en Filoloxía Inglesa e con posgrao en Arte Dramática pola USC, comezou, como moita xente, no teatro afeccionado nos 70. Na súa traxectoria, traballou tamén en curtametraxes, longametraxes como Mar Adentro, pola que levou un merecido Goya, e series de televisión. Foi tamén autora de Defensa de Antipatía para a Nordesía, traductora de textos teatrais e axudante de dirección, ademais de actriz. Fundou a comezos dos 90 Teatro do Malbarate, xunto con Marisa Soto e Rosa Álvarez. Xunto con elas e con outras autoras, directoras ou actrices como a Dorotea Bárcena, Pilar Pereira, Inma Antonio, Paula Carballeira, Ángeles Cuña, Necane Fernández, Ana Vallés, Fina Calleja, Vanessa Sotelo, Patricia de Lorenzo, Marta Pazos, Mónica García, e a lista sería longa demais, para seguir aquí, integra unha rede de creadoras que sostén un proxecto común, un espazo de resistencia para as mulleres nas artes escénicas galegas.
Hai anos fun convidada aquí a falar sobre Xoana Torres e a metáfora era entón evidente. A da tecedora que lanza un fío que recollemos no presente para seguirmos tecendo un proxecto poético común. Retomo aquela imaxe para pensar en Mabel como unha tecedora máis na configuración dese tecido que é o teatro galego actual, para pensar que a práctica artística amorosa do seu bo facer como a feitura dese tecido complexísimo e diverso que é a actividade das mulleres no teatro galego, en certa idea de sororidade. Aquel mundo novo que comenzaba a alboresar nos 70 para as nosas artes escénicas foise consolidando, e consolidou tamén o teatro como espazo de resistencia. Non podía ser de outra maneira. O teatro é lugar para o encontro, a emoción e a conciencia, para a xeración de pensamento crítico. Cabe pensarse, como afirmaba Manuel Vieites na Revista Galega de Teatro da Primavera e Verán do 2000, o teatro se atopa perante un novo ciclo ou ante unha sorte de eterno retorno. Deste sector do que se ten dito que está permanentemente en crise, e cabe cuestionarse se a crise ou a capacidade de reinventarse será novos mundos, non será algo intrínseco a un sector que se constitúe como espazo de resistencia. Houbo avances salientables desde que comezou a actividade de Mabel Rivera ata hoxe. O teatro independente virou profesional do ano 78 en diante. Volvendo a Manuel Vieites, considera as seguintes etapas do teatro profesional. Unha fase de formación entre o 78 e o 83, unha fase de institucionalización desde que comeza a actividade do Centro Dramático Galego no 84 até o 91 e unha fase de desenvolvemento ata a actualidade. Hai precisamente 33 anos, o 24, 25 e 26 de outubro de 1980, constituíuse en Sada unha asociación profesional de teatro galego que establecía varias necesidades determinantes do sector. O control dos medios de produción, condicións dignas para o exercicio profesional, a defensa do salario mínimo interprofesional e da afiliación á seguridade social, a relación cos estamentos culturais e os medios de comunicación, a relación coas administracións, o deseño de alternativas teatrais para a radio, televisión e cinema e a relación co medio editorial. Nestes 33 anos desenvolveuse a Asociación de Actores e Actrices de Galicia, proliferaron os premios a actividade editorial para o teatro e acadáronse melloras laborais, pero aínda queda moito camiño por facer. E moita rede por tecer. O teatro galego na actualidade diversificouse en novos formatos de exhibición, velaí a proliferación do microteatro. Experimentou con novas linguaxes, fomentando o diálogo entre diferentes códigos, o circo, os títeres, a danza, o teatro de actor, o audiovisual, e buscou novas formas de financiamento e produción. Velaí as múltiples iniciativas de crowdfunding que se teñen emprendido nos últimos tempos. O experimentarismo e a liberdade creativa súmase á revisitación dos clásicos, mentres que se reducen os elencos e a escenografía para adaptarse a unha infraestructura cada vez máis precaria. A todo isto súmase o pluriemprego dos creadores e creadoras do teatro, que fan compatible a súa actividade escénica, xa de por sí múltiple e diversa, con, por exemplo, a docencia. A coproducción e colaboración entre compañías tamén se fai cada vez máis necesaria. Movémonos nun contexto de enorme creatividade, que choca coa precariedade das infraestructuras teatrais, e, con todo, emerxen continuamente a novadoras e orixinais propostas. A pregunta de se houve algunha vez un mundo novo habería que reformulala. Deixou algunha vez de xerarse un mundo novo? E remate xa. Moitas gracias. Ben, ten agora a palabra Eduardo Alonso. Hola, boas tardes. Non sei que queredes que vos conte sobre esta historia. Eu non sei se algunha vez hubo un mundo novo. O que si sei é que unha vez, por lo menos para min, hubo un principio. E en ese principio había algunhas mulleres con mando en plaza, ademais. Non vou deixar só a Mabel Rivera, porque sei perfectamente que ela é, de alguna maneira, o resultado do traballo de máis mulleres e de máis persoas e se sinte así. E, por tanto, vou non dicir, estaba ela, é certo, estaba Mabel Rivera, pero había outras mulleres, non estábamos desprovisto desa forma de ver o mundo. E aí comenzamos a traballar, estaba Laura Ponte, Luma Gómez, Elina Luaces, bueno, e algunhas que se nomearon agora por aquí, non vou a dar o nome, pero había suficientes para que nos reconduciran algunhas veces nas nosas propostas e nos nosos plantexamentos. Entonces, eu, a verdade é que considero a Mabel Rivera, e a todas elas, como diría Scorsese, unha de las nuestras. Es decir, é moi difícil mirar con distancia e analizar con distancia algo que forma parte da túa propia historia vital, non?
A mí me extraña que extrañe, pero a mí non me extraña nada que Mabel destacara, como non me extraña, é máis, o que me extraña que non destacara moito máis no exterior, pero o me extraña que destacara só Mabel, me extraña que non destacaran outras e outros, é dicir, non me parece, o que me parece raro que non vaya por o terceiro Goya, que levara un me parece lógico e normal. Fixe unha película, está magnífica, era obvio que iba a estar magnífica, se facía unha película fora iba a estar magnífica, seguro. É dicir, son cousas que me parecen naturales e que o que me parece natural é a falta de máis de eso, ¿no? Pero tamén me vou acostumbrando, a estas alturas empezo a estar acostumbrado a que as cousas sexan así. Eu vou simplemente porque necesito contalo, eu traballei en 6 ou 7 ou 8, non sei cantos espectáculos con Mabel, todos os que eu puiden e ela puido. Pero hai un moi especial que quero contar un pouco desde un punto de vista como foi, e é o traballo que fixen con Marisa Soto, Mabel Rivera e Rosa Álvarez en Xogo de Damas. Xogo de Damas foi o primeiro espectáculo de Malbarate que era un proxecto, digamos, de mulleres. E estaba configurado solamente por mulleres. E realmente que empezou a dirixir ese espectáculo, incluso fixera algúns ensaios fora Dorotea Bárcena como directora muller. Pero ahora mesmo non sei por que razóns, por alguna razón de tipo de enfermidade ou algo así, Dorotea non puido seguir os ensaios. Entonces, eu que observaba o proceso desde fora con interés, estaba preparándome un montaxe que iba a empezar a dirixir enseguida, que era Medea, o recordo perfectamente. Entonces, elas viñeronme a pedir que lles dirixira, que sustituíra a min. As cousas importantes na vida sempre me tocaron sustituindo a alguén, ¿no? Entonces, que sustituíra a Dorotea porque non podía dirixir o espectáculo. E entón, a min eso, non lles dixen nada en aquel momento, encheume de orgullo. É dicir, que un proxecto de mulleres me pediran que estivera con elas, me parecía estupendo. Pero aí non quedou a cousa. El puse algunha condición para facerme o chulito. Unha da condición, esta así moi acertada, foi que Anxo Rei Ballesteros, que era o autor do texto, non entrara nunca no ensaio. Esta foi unha das condicións. Pero isto foi por experiencia, porque eu un día pasei por donde estaban ensaiando e aluquei un pouco e estaba Anxo Rei Ballesteros dentro do ensaio e estaba soltando un discurso e elas con unha cara larga, digo, bueno, este destroza todos os ensaios os que aparecía. Efectivamente non apareceu nunca, con o consiguiente cabreo pola súa parte, que como logo, se teño tempo, vos contarei. Bueno, e empezamos os ensaios dos tres. Era Anxo Rei Ballesteros, era, vamos, lle pedías unha obra de teatro de 50 páxinas e te entregaba 300, ¿no? E aí había que peneirar, cortar, limpar, reorganizar, e o traballo de ensaios foi moi creativo e moi laborioso en ese sentido. E nos pechamos en un galpón aí en Meixón Frío, os 4, día a día, traballando xuntos, sacando adiante un espectáculo codo con codo, e foi personalmente unha das experiencias máis importantes de dirección e de vida. Elas non tiñan cartos, e entonces dixeron, vou contar esta anécdota, porque tamén non é que me importaran moitos cartos, nin entonces nin agora, pero bueno, ten unha cosa. Non tiñan cartos, entonces, para pagarme a dirección, entonces eu dixen, bueno, pues non sei, eu era un profesional, non iba a renunciar a cobrar algo, non? Entonces, a fórmula que optaron foi, bueno, pues, por cada función que nos salga te damos un porcentaxe. Bueno, me daba igual. Bueno, que parezca que soy un profesional e xa está, ¿no? E que cobro por isto. Bueno, ao que iba con este tema. Marisa Soto, que era a encargada de pagarme cada vez que había unha función, salto xa para as funcións, cada vez que iba, logo volvo para atrás, cada vez que viña a pagarme para facer unha función, me pagaba religiosamente o porcentaxe estipulado que me acordo canto era cada función. Hubo un día que xa tiven que decidir, Marisa, para, porque eu xa estou pagadísimo. Porque foi unha obra que se representou moitísimo. Tivo moitísimas representacións. Proporcionalmente foi a obra con que máis cartos gañei de todas as da miña vida. Porque viña a pagarme. Tivemos función, que ben, toma.
toma, para xa, que a min xa me chega, xa está ben. Bueno, en ese ensayo, en ese local, bueno, os que diriximos e os que actuades o sabedes, ás veces se dan situacións misteriosas que teñen que ver non só co proceso creativo, sino con o proceso vital das persoas, non? Entón, bueno, non sei a elas, supoño que algunha tamén. A min transformoume totalmente, como persoa, como director, como todo, absolutamente, non? Foi, xa digo, unha das experiencias creativas máis e vitales máis importantes da miña vida. E cando se estrenou en Ribadavia, non sei se estrenou ou na función de Ribadavia foi a que foi Anxo Rei Ballesteros, e eu estaba esperando que rematara a función para preguntarlle. É a única vez que lle preguntei a alguén que lle parecía a obra que eu dirixira. Normalmente non pregunto nada porque xa sei o que me van a dicir. Anxo, que che pareceu? Moi ben, moi ben. E deu-me a man. Digo, hostia, e iso que lle cortara media obra. Bueno, pois... Pero, como a Abel, traballei fai relativamente pouco, non creades que quedou a cousa aquí. Unha vez encargáronme que fixera, que dirixira un recital na Coruña, un recital que os gays realizan na Coruña, que se chama, na Coruña e en varias cidades, non, pero na Coruña chamase Coruña Visible, e fan un recital non, unha festa, para facer visible as súas características sexuais, non? Entón, a mí me encargaron un recital sobre poesía homosexual. E a poesía non a seleccionei eu directamente, a seleccionaron eles e eu dentro daqueles me plantexaron, fun escollendo algunhas, as poesías eran Tela Marinera. Non é que foran eran de Cavafis, Safo, tampouco eran cousas xente descoñecida, pero bueno, algunhas eran Tela Marinera, eles as buscaron as máis concretas, non? Entonces, eu chamei a varios actores e a varias actrices para facer o recital. E casualmente, non sei por qué, sí, lle chegaba a poesía, mira, non podo, non sei que tal. Mais de un me dixe, sí, a mí me parecía extraño, porque hasta que de repente encendeuse unha luz e dice, Amabel Rivera, que esta se tira, pero de cabeza, a este recital. E chamei na Madrid, estaba en Madrid. Me collera o teléfono en Madrid. E como coincidía que eses días apuntouse inmediatamente e foi a estrella do recital de gay de Galicia Visible. De modo que Mabel Rivera, a partir dese momento, empeza a ser unha actriz visible. Gracias. Bueno, creo que quedan 8 minutos, me parece. Serían as 6:30, non sei se... O sea, que se alguén do público quere facer algunha observación, algunha pregunta, algún... Sí, Mabel Rivera e Teresa Navaza, as dúas. Sí, nada máis que lle quería comentar a Eduardo que me fixo moita gracia o comentario en relación co de Malbarate, que eu creo que sí que realmente que foi para todas, e te incluo a ti, Edu, la pandilla, las chicas, que foi unha experiencia moi curiosa. Eu xa non me acordaba do dato económico, pero pareceme moi ben que comentes o ben que funcionaba aquela matronal, que nos chamamos a matronal. Eu o que recordo que realmente nos recolliches do máis profundo dos abatimentos. Para nós foi un proceso terrorífico e acórdome ademais que se creara ali unha relación tan directa que incluso ti mesmo chegaras a facernos unhas confesións que non sei se aquí serán. Acordaste de Totó? Sí. Fíxeme moitísima gracia aquela búsqueda de o de repente encontrar como paralelismos de cousas que naqueles personaxes homes aos que nos referíamos Eduardo Alonso se encontraba identificado. Foi moi curioso, non, pero deunos moito que falar, crearase así unha relación, e a mí gustame moito que o propio Eduardo
valore o feito tan positivo como que foi para nós un arranque, foi unha andadura moi difícil e moi jodida, xa o sabemos, por cosas que sucederon despois e porque éramos tres, cada unha de su padre e de su madre, e era moi difícil manter aquela estructura, sobre todo cunha pretensión de manter un certo equilibrio en canto aos traballos, a capacidade de decisión sobre os traballos, mi madriña, o que ali nos xuntamos, nun aspecto moi positivo, pero vamos, había moitas enerxías en confronto ali postas, non? Pero aquel primeiro momento de arranque que eu creo que ningunha de nós, incluído Eduardo, prevíamos nese momento a cousa tan peculiar que se chegou a crear ali. E o recibimento, creo que a estrea, Eduardo, foi aquí, en Santiago, no local da Caixa. Recordaban aquel momento que xa me esquezo de moitas cousas. De cultura. Foi en algún sitio, en Ribadavia foi unha función, pero foi a que foi Anxo. Posteriormente, sí, pero recordo a sensación que a nos producía, estamos completamente desconcertadas, porque había xente, ou seja, os que daquela eran, digamos, los Antones de que estaban conmovidos e nos daban a nós, aquelas tres náufragas, que nos daban as gracias por aquela función. E foi moi bonito. E realmente que foi, eu creo que foi dos traballos de Malbarate que tivo un percorrido máis, bueno, hasta o punto de que o director se forrou, que o acaba de recoñecer aquí, pero que tivo unha repercusión. Fomos tamén como se realmente aquelo fose como un mundo novo que empezaba ali sen nós telo previsto e desde logo sen calcular para nada as consecuencias, sobre todo económicas, que aquilo poidera ter, bueno, que nos permitiu unha continuidade. E moitas gracias unha vez máis a Eduardo. Pois eu vou a seguir con Xogo de Damas porque, antes de decir outras cousas, porque fixeches un labor extraordinario, pero o cash que recibichedes que moita débeda co feminismo español. Porque lembro que a HM, a Asociación Galega da Muller, fixéramos unhas xornadas contra a violencia de xénero e como fin de festa para todas as mulleres que viñeron de toda a península, foi ir ao principal a ver Xogo de Damas. En galego, saíron entusiasmadas as catalanas, as casteláns, as andaluzas, todas, dicindo que teatro tedes, que mulleres tan extraordinarias, polo tanto, lle debes moito o feminismo galego e da península. Fora unha obra que eu creo que estábamos famentos de teatro. E aínda que Mabel esta tarde na entrevista ou pola mañá estaba como pesimista, a mí me dá a impresión que é porque está viaxando Madrid, Nova York, en Galicia, preparando esa película que será outro éxito. E digo, por que ser tan pesimista si realmente, eu sempre digo que ti eres a nosa Helen Mirren ou Meryl Streep de Galicia, e se non eres máis conocida, que importa? Se eres valiosa, valorada aquí, o triste é ter que ser resistente nunha actividade cultural tan fermosa como é o teatro, ou pode ser o cine, ou o audiovisual, cando a xente que nos dirixe políticamente ama tan pouco a cultura. Eu me teño preguntado moitas veces, agás honrosísimas excepcións, cantos políticos e políticas deste país van ao teatro, a ver cine galego, saber como vai o audiovisual. Claro, a min me parece obsceno escoitar desde Madrid as persoas que fan esas valoracións negativas, pero penso porque sodes persoas brillantes, libres, que estades na rúa criticando aquilo que vos parece criticable, e iso creo que desde o poder, con calquera sigla, non fago casi excepcións, hai que matalo. E matalo é, pois, non dándolle visibilidade, facendo que podan facer representacións, etcétera, etcétera. Por iso me parece que sodes moi resistentes,
moi valiosos, e o día que non teñamos teatro, cine, audiovisual, que era aquelo que nos fixo que o noso país fose menos gris nunha época tan gris como era o franquismo, pois creo que teremos que envolvernos nunha manta, quedarnos na casa pechados e non sair. E se hai que facer colectas e salir á rúa para pedir que as artes escénicas teñan outro presente e outro futuro, pois adiante. E enhoraboa á Comisión de Xénero do Consello da Cultura Galega por ter pensado no teatro, no audiovisual, no cine e nunha persoa como Mabel Rivera, que sabe que admiro moitísimo, ademais que a quero. Ben, moitas gracias. Desde a mesa non nos queda máis que sumarnos a eses parabéns á Comisión de Igualdade do Consello da Cultura Galega e a propia institución. Non nos esquezamos que é unha das que realmente máis presencia, máis espazo, máis tempo tamén lle dedica ás artes escénicas, desde a propia comisión ou ponencia de artes escénicas a iniciativas que xurdidas de outras instancias do propio Consello tamén teñen como protagonista o teatro, a música, etc. Gracias tamén a Inma López Silva e a Dolores Vilavedra pola programación do acto e, por suposto, aos tres ponentes desta mesa. Gracias tamén, por suposto, claro, a Mabel Rivera. Nada máis. Fin de festa, pois queríamos volver un pouco a Solís. Entón, queríamos que esta xornada remarcase o teatro